Obradoiro deu o paso definitivo cara a permanencia cunha malleira sobre o Andorra. 79-51 gañaron os de Moncho Fernández. Logo dunha temporada difícil e moi accidentada, o remate será tranquilo. Os santiagueses seguirán na Liga CB. Os de Moncho Fernández lograron a 11ª vitoria desta campaña ante un Andorra que non aguantou o ritmo dos santiagueses no derradeiro cuarto. Nos dous primeiros actos o partido estivo certamente igualado e con pequenas diferenzas a prol dos galegos. Serapovic marcaba o ritmo anotador e acabou con 17 puntos e 24 de valoración. Mentres no equipo visitante, tan só Senglin e Parakowski eran quen de soster ao seu equipo castigado pola Covid estas semanas, igual que Obradoiro padeceu a pandemia hai un par de meses. Jelinek, con 8 puntos, converteuse no máximo anotador do Andorra na ACB. E Beliauskas, polo bando local, foise ata os 15 puntos. Virutis axudou con 10 no día no que regresaba ao parqué do Sar Cassius Robertson. Gañaban os de Moncho por 13 no terceiro cuarto, pero nos últimos 10 minutos o atasco ofensivo dos de Ivón Navarro foi histórico. Só anotaron 6 puntos, xa que logo plácido final pros obradoiristas.